Bueno, por moi bo días a todos e a todos. E hoxe volvemos a ter aquí grandes noticias para a provincia. Celébrase unha nova xunta de goberno. E nesta que vamos a celebrar agora, pois, mobilizamos máis de 2 millóns de euros. Inxentes recursos, cos que imos aprobar inxeccións económicas por importe de 400.000 euros para os concellos, 1,4 millóns de euros para promover a mellora das perspectivas laborais da nosa mocidade e tamén apoio por 240.000 euros ás entidades sociais da provincia. Estes recursos van a permitir facer fronte aos danos por inundacións, financiar proxectos encamiñados á igualdade e á prevención de violencia machista, axudar as escolas de músicas xestionadas por entidades sociais sen ánimo de lucro e que graduados de formación profesional poidan facer estadías en empresas europeas no marco do Erasmus+. E, por outra banda, tamén imos aprobar a adxudicación das prazas do programa de Potermal, da que se van a beneficiar preto de 2.500 persoas da provincia. E comenzamos polos asuntos ordinarios da Xunta. E imos a falar desas inxeccións económicas que facemos nos concellos das provincias, que ante situacións imprevistas, pois as administracións debemos estar para axudar e para facerlle fronte aos concellos. E por iso, continuando con esta liña que vimos de anteriores xuntas de goberno, hoxe tócalle o turno a Salvaterra. Salvaterra vaise beneficiar de 140.000 euros para a reparación dos danos causados polas inundacións do inverno. Estas actuacións vanse executar en 7 lugares de 6 parroquias deste concello. Esas inundacións que houve no inverno provocaron desbordamento, deterioro nas cunetas, desplazamentos de muros, unha problemática común que os concellos executan actuacións para repoñer ou incluso mellorar de cara a situacións similares no futuro. Por tanto, aí se van a facer reparación de muros de contención, refacer as cunetas, colocar biondas tamén de seguridade e repoñer moito drenaxe. E seguimos con máis axudas para os concellos, pero neste caso tamén para as entidades sociais, que recibirán en total 410.000 euros co obxectivo de fomentar a igualdade de oportunidades e loitar contra a violencia de xénero. Trátase, por unha banda, de axudas destinadas aos concellos de menos de 20.000 habitantes, cun crédito de 260.000 euros que recaen este ano en 49 concellos. É dicir, recaen en todos os concellos que solicitaron esta axuda. Houbo 2 que non o fixeron, que foron os concellos de Bueu e Fornelo de Montes. E, pola outra banda, as axudas ás entidades sociais sen ánimo de lucro. Aquí contamos con un orzamento de 150.000 euros e que serán beneficiadas 29 entidades con sede en 11 concellos. Por especificar por comarcas, 14 na comarca de Vigo, 4 no Morrazo, 2 en Condado Paradanta, 3 en Deza, Tabeiros, Terra de Montes, 5 na zona de Pontevedra e 1 no Salnés. É dicir que, en todos os casos, concedeuse o total das subvencións. Que imos a financiar con estas axudas? Bueno, pois vanse a financiar proxectos de sensibilización e prevención de violencia machista, a mellora de atención ás vítimas, programas para mulleres en especial vulnerabilidade, formación e orientación para o emprendemento e inserción laboral, a elaboración de plans municipais de igualdade e actividades de sensibilización no eido educativo. Seguimos con máis axudas para as asociacións da provincia de Pontevedra. Neste caso, pois tamén a Xunta de Goberno imos aprobar as bases das axudas ás escolas de música xestionadas por asociacións sen ánimo de lucro. O importe das axudas contemplan 90.000 euros e aquí podrán financiar os gastos de persoal, material de oficina, suministro,
reparación e conservación de local, reparación de instrumentos, primas de seguros, servicios de asesoría ou xestoría e tamén mesmo para todo o que ten que ver con prevención de riscos ou recoñecemento médico. Reitero, 90.000 euros a que todas estas entidades poden concurrir, porque estas axudas outorgaránse en réximen de concorrencia competitiva e teránse en conta o número de alumnos, o número de docentes, o orzamento dos gastos da escola e as especialidades impartidas. E agora cambiamos de tercio. Vamos a falar de algo que nos preocupa moito, que é o futuro da nosa mocidade. Hoxe aprobamos en Xunta de Goberno o proxecto que presentou a Diputación á convocatoria de propostas do programa europeo Erasmus+. Un proxecto que saben que o que busca é completar a formación do alumnado de formación profesional con prácticas laborais en empresas e institucións situadas en países da Unión Europea. Para o proxecto da Deputación, o SEPE, que é quen desenvolve e xestiona o programa Erasmus Plus en España, concedeunos unha axuda de 1,2 millóns de euros para a realización do proxecto e isto o completamos con 200.000 euros de achegas da Deputación con fondos propios. Por lo tanto, estamos a falar dun investimento total da Deputación de 1,4 millóns. Con este novo proxecto de Erasmus Plus, imos programar 90 mobilidades para o alumnado dunhos 6 meses e tamén outras 10 mobilidades de aprendizaxe por observación de docentes e persoal de FP en torno a unha semana. Tamén habrá unha visita preparatoria en empresas e institucións de países como Finlandia, Francia, Irlanda, Malta, Portugal ou calquer outro país que este incluído neste programa. Un programa que terá unha duración de 15 meses, polo tanto, iremos ao que é ao final do verán do próximo ano, no 2024, que incluso se podría estender ata finais de maio do ano 2025. O respecto en relación con este programa, decir tamén que a Deputación creou un consorcio de mobilidade que está formado por 40 centros de 24 concellos da provincia que poden ofrecer ao seu alumnado a posibilidade de realizar estas prácticas no estranxeiro. O que se fai é que os centros son os que escollen e seleccionan os alumnados, o alumnado, e logo a Deputación é a encargada das xestións relativas ás mobilidades. É dicir, estamos falando da búsqueda de empresas de acollida, a tramitación das bolsas, a contratación do seguro e demais. E xa por rematar con asuntos relacionados ca Xunta de Goberno, pois imos dar conta da adxudicación das prazas para as persoas que van participar este ano no programa Depotermal, unha iniciativa da Deputación que facilita o acceso a actividades de ocio saudable e envellecemento activo en balnearios, talasos ou spas da provincia. Este ano van ser 2.447 persoas as que participen no noso programa de termalismo. Falamos de maiores de 50 anos, xubilados, pensionistas, persoas con discapacidade e tamén aqueles que necesitan un respiro familiar. E Depotermal ten dúas modalidades. Das case 2.500 prazas, preto de 700 son para asistencia diurna durante 5 días ou tardes consecutivas, e o resto, case 1.800, son con pernoita e pensión completa con entrada o domingo e saída o venres. Este programa, o Depotermal, tamén pretende dinamizar a economía, impulsando a creación e o mantemento de postos de traballo nun sector tan importante e clave na provincia como é o sector turístico durante os períodos precisamente de menor demanda. Por lo tanto, tamén contribúe enormemente a desestacionalizar o que é esa demanda. E eu, sen máis, era o que tiña a ben trasladarvos e agora á espera de que me formuledes algunha pregunta. Oye, vexo que todo moi claro,
Non sentides envexa, que aquí hai moito, sodes todos moito máis novo que a min, polo tema este dos programas de Erasmus Plus. Eu estaba vendo... A min, que, olla, podemos facer un FP para irnos... Algún dos que estades aquí estuvo en Erasmus? E onde estivetes? E ti? En Croacia? Pero fostes de Erasmus ou de vacacións? Que guai. Bueno, mozos, pois... Felices festas da peregrina. Seguímonos vendo.